Non, desde logo que así non podemos seguir. Temos que votar o cambio, temos que votar unha Galiza libre, unha Galiza con sanidade pública, unha Galiza que defenda a nosa lingua, a nosa cultura, a nosa memoria, os nosos traballadores, as nosas traballadoras, os nosos artistas. E para iso fai falta ese cambio, votar por unha muller. Penso que sí, unha muller. Veña, votar BNG. Eso é forza, eso é cambio, eso é liberdade, eso é alegría.